Atrás quedan eses tempos nos que as matemáticas eran a asignatura máis temida polos alumnos, tanto nos colexios como nos institutos, ou iso parece a xulgar pola cantidade de xuventude que se animou a participar na fase autonómica da Olimpiada Matemática Española, de onde sairá o equipo galego para a fase nacional. Trátase dunha proba destinada a alumnos de bacharelato de toda Galicia, que tiveron por diante 6 problemas a resolver nesta xornada celebrada na Facultade de Matemáticas. E ademais de poñer en valor o que están a facer moitos egresados desta facultade no ensino medio, porque se hai máis de 100 mozos e mozas que van estar hoxe aquí é porque hai moitos profes de mates que actúan de auténticos soteadores e estimuladores para que les lle gusten as mates. E saiban que se pode pasar unha boa mañá ou un bo día na Facultade de Matemáticas xogando a resolver problemas, e para eles é máis cun xogo, porque o asumen como un reto, queren aportar. Por se alguén dubidaba, os rapaces e rapazas están aquí por gusto, porque sí, porque desfrutan cos números e cos problemas, como é o caso de Elena Puente, que ven dende Ourense. É como preguntar para que sirve a arte, e sirve para demostrar que somos humanos e temos esa capacidade de crear números. Os números son algo que inventamos os humanos, pero que sorprendentemente poden servir para explicar toda a natureza, e poden estar tamén, por exemplo, sempre se pon o típico exemplo de o número de ouro que está na natureza ou así, e que é como para crear beleza tamén. En total presentáronse a estas probas máis de 100 alumnos. ¿Quién dijo medo a las mates?